Bueno, Non sei. para rematar unha última curiosidade. Que opina do color que lle dá a auga do polvo ás patacas? Pois é unha cor pasmosa. O que é facer a caldeirada de polvo, o guiso, porque é unha cor como de mercurio, non? É unha cor, ese tinte, é unha cor que me ten chamado a atención, non? E, bueno, o guiso de polvo, despois de facer a caldeirada, o guiso, ao botarlle o rustrido, é exquisito. É un prato exquisito. E, efectivamente, ten unha cor parecida a que fai a cocedura como se di, desta, non me vai sair, desta planta que é un tubérculo, é un bulbo que o coces, remolacha, como a cocedura da remolacha, que tamén fai un tinte que parece mercurio, non? É moi intenso. Isto non é tanto así, pero asemellase, non? É realmente unha cor moi difícil de encontrar na natureza. É unha cor moi curiosa, é moi bonita.